O Concello de Pereiro de Aguiar e a Asociación Española contra o Cancro amplían o convenio de espazos sen fume incorporando unha nova zona libre de tabaco ao redor do Auditorio dos Gozos. A asociación sempre puntualiza de unha maneira importante estas políticas antitabáquicas porque o tabaco é o causante do 30% dos cancros en xeral. A conciencia, sobre todo nas persoas máis xoves, é moi importante para evitar que a enfermidade se desarrolle, verdad? Entonces, bueno, neste acento que temos posto nos últimos anos en prevención, a política dos espacios en fume é fundamental. Agradecemos estas liberacións porque o que fan é concienciar a toda a población, a toda a sociedade civil. Nese sentido, pois seguiremos colaborando con todos os concellos da provincia para seguir liberando espazos. Na primeira adhesión ao proxecto, o Concello designará como espazo libre de fume de toda a contorna do CEIP Benchosei, o pabillón deportivo e a zona onde conflúe a Ruta dos Muiños, áreas de grande afluencia familiar e educativa. Fomos pioneiros, liberando espacios máis rurais ou máis abertos, e agora achegámonos a espacios máis humanizados, non? Este centro de maiores, que aquí acolle pois, actividades de maiores, e tamén hai un auditorio aí que tamén acolle actividades culturales. E o que facemos é seguirnos sumando a esta ola, como decía il, de concienciación, a esta ola de prevención, que non deixa de ser eses espacios libres de fumo, eses espacios, por tanto, libre dunha potencialidade da enfermidade